Iniciamos hoxe os sorteos da campaña de Nadal cos que a Asociación de Comerciantes e Empresarios de Chantada agasalla aos clientes do comercio chantadino. Comezamos co sorteo dunha cesta de Nadal. E o afortunado ou afortunada é Chicha Novoa. Continuamos cos premios do comercio chantadino aos seus clientes. Agora sorteamos unha caixa de viños da Ribeira Sacra. E o premiado é Ofelia Abelairas Rodríguez. Procedemos agora ao sorteo dun lote de galletas e licores da zona. E o premiado ou premiada é María Varela.